o estegosauro, vale? Imos empezar dicindo canto mide o noso estegosauro. A ver, Manuel. 9 metros. 9 metros, moi ben, estupendo. Lorena, como ten a cabeza o estegosauro? Con una bolita de ping-pong. Ese é o cerebro, e a cabeza? Como é o tamaño? Grande ou pequena? Pequena, como a dun animal que conocemos, como a quen? Como a dun can, moi ben. Como di Lorena, o cerebro é como? Como tres bolitas de ping-pong. Moi ben, como 3 bolitas de ping-pong, é moi pequeniño, moi pequeniño. A ver, Iker, como son os seus dentes? Fortes ou débiles? Débiles. Entón, o estegosauro, Iago, é herbívoro ou carnívoro? Herbívoro. Herbívoro. A ver se Iago sabe decirnos que é o que come o estegosauro. Arbustos. Arbustos, que máis? Froitos. Froitos e que máis? Alguén sabe algo máis? Silva. Pedras. Erva. Ui, pedras. Así Como come pedras? Sí. A ver, Daniel, é para que comes as pedras? Para que? Como? Hacer la comida choca. Chocan no estómago e que pasa ca comida? Aplasta. Aplasta. E así non lle senta mal, verdade, a comida do estegosauro? Moi ben. Vale. A ver, Brais, que ten no lombo o estegosauro? Placas. E cantas filas de placas ten? 2. 2 filas de placas. E Daniel, para que lle valen esas placas? Porque cando face moito sol, facemos todo que le dé a sombra. Claro, usas para regular o calor, verdade? Cando fai moito sol, moves para un lado e tápase con el, das a sombra. E cando fai moito ou un pouco de fresco, pois date outra volta para que quentar o corpiño, verdade? Moi ben. E canto miden esas placas de alto? 1 metro. Como a quen son esas placas? Como un gato. Como un gato. Como Como a quen? Como a Iago de altos, mirade. Ponte de pé, Iago, ponte de pé. Así de altas son as placas do estegosauro, enormes, Moi ben. Vale, Alexia, que ten na cola o estegosauro? Pinchos. E para que lle valen esos pinchos, Uxía? Uxía. Para defenderse, porque algúns dinosaurios que lle iban atacar, verdade? E o estegosauro que facía ca cola? Atacamos. Atacabos, claro. Tenía que defenderse. Defenderse. Moi ben, genial. Esforzarse. Claro, defendíase dos outros dinosaurios. E mirade, cantas patas tiña o estegosauro? 4. Eran debiluchos ou eran fortes? Fortes, porque pesaba moito, verdade? Porque se non caía ao suelo. Claro, se tuveran as patas debiluchas, caía ao suelo. Vale. Agora,